Ola amigas e amigos, aquí estamos para un novo tutorial. Corrixíronme, en galego dice tutorial, non tutorial. A mí como me gusta aprender, gustame moito que me corrixan. E como se trata de aprender, imos con este novo tutorial ou aula, como que irades chamarlle. Ímonos ocupar de tres patronciños moi sinxelos das xotas, vale? Que ademais se tocan con moitísima frecuencia no noso cancioneiro. Un xa o tocamos na aula anterior, era aquel que facía ti, tico, tico, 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 ti. Moi articulado. E o segundo sería ti, tico, ti, ti, tico, ti, ti, tico, ti, ti. Lembrade de identificar a terra. Ti, tico, ti, ti, tico, ti, ti, tico, ti, ti. Continuamos tocando solamente na área aguda do instrumento, vale? Non teñades a tentación de tocar na grave polo de agora. Iso farémolo despois. Ti, tico, ti, ti, tico, ti, ti, tico, ti, ti, tico, ti, ti. Lembrade voltar ao inicio. Tico, ti, ti, tico, ti, ti, tico, ti, ti, tico, ti, ti, tico, ti, ti. E agora a suma dos dous, que é un patrón tremendamente común, como vos dicía antes no cancioneiro, que sería ti, tico, tico, ti, tico, ti, ti, tico, tico, ti, tico, ti, ti, tico, tico, ti, tico, ti, ti, tico, tico, ti, tico, ti. Tico, tico, ti, tico, ti, ti, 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 tico, tico, ti. Evitade que haxa uns golpes máis fortes que outros, que máis ou menos todos teñan a mesma dinámica. Logo nos ocuparemos da acentuación. Bueno, como vedes, eu intento poñer a man esquerda dunha maneira, bueno, digamos que tremendamente pulcra, no sentido de non movela demasiado, de non ter... estáme costando un certo traballo, pero estaría ben que partira desde premisas nas que forades traballando con esa pulcritude. A medida que vayades tocando e que vayamos tocando a máis velocidade, é verdade que hai pequenas inercias e que esa man sí que tende a moverse, pero agora temos que intentar bueno, pois non movela demasiado. E nada máis, chegamos ao final deste novo tutorial. Lembrade que a pandeireta é un instrumento maravilloso para cantardes, un mogollón de melodías, como vos estou cantando ao final destas aulas, que podedes cantar colectivamente, que é do que se trata, de divertirse e de disfrutalas. E nada máis, ata aquí chegou. Chao. E como sempre, amigos, despedimos este tutorial cunha melodía tradicional, desta volta unha maravillosa peza de Eva Castiñeira recollida naquel fantástico disco de vinilo que debe de andar pola casa dos meus pais. Chámase Valse Corrido da Granzón, concello de Muxía. Vou poñer aquí o papel. O anillo que me deche perdino na carretera. Non me pesa do anillo, pésame de que non leva. Ai la la la, ai la la la, ai la la la, ai la la la. Destesme unha pera podre toda roída dos ratos. A quen lle deche los bicos, vai lle
los abrazos. A quen lle deche los bicos vai y eleva los abrazos. E nada máis, amigas, ata aquí chegou este vídeo tutorial. Agardo que vos gustara. Se foi así, dicídenolo. Lembrade que tedes o texto inteiro desta canción na nosa página web, xavierdiaz.com. Vémonos no seguinte. Hei de cantar, hei de rir, hei de ser muller alegre. Hei de mandar la tristeza para o demo que a leve. Ay la la, ay la la, ay la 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 la. Rapaza, miña rapaza, o cariño que che teño na vida miña me pasa. Ay la la, ay la la.